Isto é poesía, un ruído provocado. Non ornamento sonoro, arabesco para as pontas dos dedos, innecesarios encaixes para a alma dormir ou sentir a levedeza da onda cando apenas chega a romper. Provocación de boca con fame, isto, e a fame adormece ou reclama. Fronte á rutina, o rito da palabra tensa a pel do mundo, un tambor que desperta. A pel estremécese porque recoñece a morte que baila fora da tumba. Isto é, tamén, unha muller que resiste. O do ruido provocado é algo que caracteriza moito a Luisa, non? Pola súa unión coa música. Sí que realmente penso que tanto a poesía ou calquera outra arte ten que ser provocada para ser. Sí. Sí, a mí me gusta moito o tema, non? Que diso de provocar, en plan, o de provocación. No, creo que ademais de a poesía poder ser unha ferramenta para irrumpir, non? Para romper co espazo, para cambiar, non? Para provocar algo, non como das ondas, como un movimento. Bueno, e o final de isto é tamén unha muller que resiste. Eu creo que nada máis que añadir. Sí que a clara intención. Creo que sí, tamén como que falábamos, non? De a poesía como un lugar para facernos escoitar, para levantar a voz, que ten tamén esa forza e esa potencialidade de aquí estou eu, esta é mi movida. E a situación de precariedade, non? Fala da boca con fame. Ao final, este mundo é un mundo moi precario, moi difícil para poder sobrevivir. Entón, para min, escribir é compartir, é darlles ás demais pois, a oportunidade de compartir algo teu, pero facelo seu. Para mí a poesía son imaxes que tamén creo en momentos non moi bons ou simplemente que non hai algo concreto que queira plasmar. Tamén como un traballo de autoexploración, autocoñecemento, de vale, isto é o que sinto e se o escribo desta forma, pois entendo o mellor. A poesía, para min, creo que está moi vencellada con romper un pouco o silencio. Empecé a escribir poesía no instituto, tamén desde unha vivencia moi silenciada, moi violentada por a miña propia identidade e sobre todo por a miña corporalidade, non? E entón creo que foi un pouco un altavoz, o único que casi que se me permitía, non? Xa que non podías interrumpir no espacio público de outra forma, pois atopei a poesía para facelo. Eu penso que os referentes que tiñamos eran os que nos daban no instituto, non? Un pouco, a maioría en castelán, homes, e pouco máis. Pois hasta creo que a miña vida universitaria non atopei outros referentes iguais a min e sobre todo pois tamén persoas que non fosen homes fiseteros, sabes? Principalmente non recordo. En canto a poesía, chegaron Yolanda Zúñiga, Lucía Aldao, non sei, xente que a día de hoxe pois sigo admirando, non? Pois tamén de outras persoas, non? Empecé a coñecer pois máis referentes todavía, máis xentes todavía moito máis achegadas a min, Andrea Núñez tamén, a Rexito Uceda tamén, e a verdad que aí como que foi un pouco xa un non parar, non? Sí, para min foi como abrir os agasallos de Nadal, non? É como comecei a empaparme de todo este mundo, non? E de súpeto era como Silvia Penas, Samuel Merino, Diana Kuric, non? Era como non parar. Por iso que era un pouco a sensación parecida a un agasallo, outro agasallo, que maravilla, non? Foi un pouco así como vivín eu. E ademais dos referentes, penso que tamén son importantes no momento no que chegan, non? Porque, por exemplo, eu acórdome que descubrín a Lucía Aldao, por exemplo, nun momento no que eu era de autodescubrimento total de... E claro, eu lía a súa poesía e dicía, síntome interpelada, esta persoa pode entender polo que estou pasando, ou que son, ou... Según ese sentido, creo que xoga moito en contra tamén esta especie de casi normatividade tamén incluso dentro da non normatividade a veces, no? Pero tamén da propia academia, ¿no? En plan, que non pasamos os cortes ou non interesa ou non sei, non? E ao final entre que tamén desmotiva moitísimo, tamén obviamente se deixa nunha situación de precariedade
tanto laboral como vital incluso, e eso tamén influe.